apartados ou algo no noso interior non nos permite acceder aos demais, non? Ou acceder á realidade tal e como a ven os demais. Entón, bueno, sen tantas fonduras e sen tantas florituras tampouco, quería comezar contigo, Iria, se che parece ben, falando desa creatividade que caracteriza a nosa especie, non? A arte, as manifestacións artísticas e a saúde mental, que en moitos casos se ven estudado últimamente que ten certa relación. É dicir, que a nosa creatividade ten que ver con eses estados nos que igual non estamos moi equilibrados. Sí, a min este tema gustame moito porque me parece que é unha destas cousas que está como moi na cultura popular, que os tolos son moi intelixentes e que os xenios están un pouco tolos, Sí. que incluso dende a cultura popular como que se vencella moito, non? E que dende a ciencia, dende o coñecemento científico, estamos achando cada vez máis evidencias, non, neste sentido. Gústame moito o que dis de que somos unha especie vincular, non? Porque para min todo está conectado, todo está ligado. É dicir, digamos que a peaxe evolutiva, non, que paga a especie humana por un desenvolvemento de todo ese neocórtex, non, que no fondo, en última instancia, non deixa de ser un órgano de relación. É dicir, o neocórtex humano, non? Supón que o 60% do noso cerebro está única e exclusivamente dedicado á función social. O éxito evolutivo do ser humano ten que ver co social, ten que ver con a nosa capacidade de ter grandes proxectos comuns que o desenvolvemento de toda a tecnoloxía no sentido máis amplo da palabra humana, non? A linguaxe tamén é unha tecnoloxía. Entón, a parte evolutivamente beneficiosa, digamos, non, deste desenvolvemento, pois é todo o que nos leva a conformarnos como especie, as consecuencias, digamos, un pouco menos desexables, non? É que esta adaptación evolutiva, este crecemento desmesurado, non, do neocórtex produce, pois, en primeiro lugar, problemas no parto, non? E, en segundo lugar, este malestar, non? Esta capacidade de crítica, este malestar, esta constante disconfort coa nosa realidade, non? E tamén, en última instancia, a enfermidade mental, non? Ainda que sí que é verdade que hai enfermidades mentais documentadas en mamíferos, non? En distintas especies de mamíferos, pero digamos que na especie humana pois cobra unha dimensión, pois igual que a inteligencia, igual que a capacidade de comunicación, non? Pois maior que en outras especies animais. En mamíferos comentas, non? Sí. Está documentado que existe tamén, porque claro, en moitas ocasións falamos de saúde mental, que logo me gustaría que me dieras a túa versión do que é unha saúde mental nunha sociedade como a nosa, non? Que é estar san, non? Mentalmente, que é ese equilibrio, que é esa normalidade, pero a normalidade, entre aspas, non? Sempre collida con pisando ovos, pero é certo que o que dis é interesante. Está documentado en mamíferos, pero claro, en moitas ocasións pode ser por malformacións tamén no propio cerebro, por algún tipo de contusión, de golpe, algún tipo de, non sei, de desequilibrio hormonal ou algunha cuestión endóxena que tamén é certo que está detrás de moitas doenzas mentais, non? Algunha desarreglos, non? Desaxustes en neurotransmisores, etcétera. Pero estaba preguntándome, en insectos, non hai insectos deprimidos, tolos, non? Claro, iso aí píllasme, descoñezo se existe algún estudo. Hai, por exemplo, que me parece curioso, non? Hai modelos de depresión en ratos, non? É dicir, o que se fai cos ratos para simular unha depresión, que é horrible, pero é sometelos a estrés, xa, ata que desenvolven comportamentos semellantes aos da depresión, non? Sen irnos a cousas que induzamos os humanos de forma horrible en laboratorio. Por exemplo, en cans e gatos, sí que hai estados de estrés, estados de ansiedade e estados depresivos que son coñecidos e que se tratan, e que moitas veces se tratan con antidepresivos humanos. Sí, pero claro, falas de dúas especies que conviven connosco, están enormemente socializadas ata o punto de que un can, por exemplo, pues, move as cellas con músculos que non ten un lobo porque está adaptado a nós para poñernos cariñas e para
asemellarse un pouco ao que considera a súa manada, claro, que somos nós, para comunicarse connosco igual que os gatos, ainda de outra maneira, pero é certo que creo que está moi vencellado esa idea de sociabilidade que manexamos os humanos, que é moi potente, pero é certo que outras... Estaba pensando en insectos, pues, por exemplo, insectos sociais como abellas e como formigas, non? Que teñen sociedades super complexas, nas cales o individuo non importa tanto, importa a colonia social, pero supoño que non está tan documentado se existen casos de, pois eso, de xente que teña eso, se deprimen ou se suicidan ou se... Creo que é máis difícil de estudar porque o seu sistema nervioso é moi diferente do noso. Sí, claro. ¿No? Entón, os nosos estudos moitas veces non deixan de ser réplicas, digamos, do que coñecemos ben, que o... Bueno, coñecemos pouquísimo en realidade, ¿no? Pero o que nos é próximo que é o sistema nervioso dos mamíferos. Claro. ¿No? E os sistemas de apego e os sistemas de sociabilidade dos mamíferos. ¿No? Claro. Sería superinteresante poder saber como sinte, ¿no? ou como se relaciona, ¿no? unha abella dentro dunha colmea. Sí, hai un poema de Wisława Szymborska que falaba precisamente da mala conciencia e dicía que pues, o alacrán ou o escorpión non ten mala conciencia. Non, os que temos mala conciencia parece que somos sempre os humanos, pero o resto dos animais, a serpe pica ou morde, pero non ten, vamos, non se queda despois pensando. As neurociencias chamámoslle a mala conciencia metacognición. É dicir, os seres humanos, e posiblemente tamén os grandes mamíferos en distinta medida, temos a capacidade de pensar sobre o pensamento, ¿no? De reflexionar sobre o noso propio pensamento, ¿no? E de ser conscientes das nosas propias emocións e dos nosos propios procesos cognitivos, ¿no? Entón, iso é o que dá lugar e permite emocións tan humanas como, por exemplo, a vergoña ou a culpa, ¿no? É dicir, é necesario ser consciente das consecuencias dos nosos actos e tamén do contido do meu propio pensamento para sentir culpa ou vergoña. Sí, son dúas sensacións interesantes e moi literariamente tratadas, tanto a culpa como a vergoña, non? É certo. Hai un autor que é psiquiatra, Fidel Vidal, que ten este libro Arte na esquizofrenia e outros excesos, non o podedes ver, pero bueno, está publicado por Laio Bento. Di, por exemplo, a histeria que supoño que xa é unha palabra que queda moi atrás. Soanos a historia negra da psiquiatría. Sí, ese rollo, non, do útero e tal, unha cousa freudiana xa moi pasada, pero bueno, a histeria pode ofrecerse sublime, non como sublimación defensiva na súa posta en escena, incluso xenial como no caso do poeta Fernando Pessoa. Non relaciona a histeria con Fernando Pessoa e é certo que eu preguntábache ao principio pola creatividade e pola literatura, antes de entrar en micro falabas de Proust, non? De Marcel Proust, e de como hai moitos autores que ao longo da súa historia, da súa traxectoria literaria e da súa relación co escrito ou coa publicación tiveron moitas manifestacións, pois non sei, estou pensando en Kafka tamén, non? Que non publicou vida, que quería que queimasen, que tiña, bueno, unhas cartas a Feliz que se leen tamén parecen dunha persoa que, bueno, primeiro di que sí, logo logo arre, logo non. Creo que, supoño que ningún de nós se nos ven a nosa correspondencia privada, que é algo que facemos moito cos escritores ou coa xente así que destaca en algo, sempre andamos vendo a correspondencia, supoño que ningún de nós, tampouco seremos moi coherentes se nos poñen a analizar o que dicimos un día e o seguinte, non? Sobre todo con relacións de parella ou relacións moi intensas e íntimas, de amizade, etc. Pero, bueno, esa idea do vencello, da creatividade coa saúde mental, hai pouco lía que hai un estudo que vincula precisamente a esquizofrenia coa creatividade. Sí, de feito, hai varios estudos do grupo de Ángel Carracedo, da USC, no que tamén traballa un compañero meu que se chama Fernando Facal, e creo que o estudo en concreto é do investigador Xavi Costas, no que se determinan xenes que influen tanto na xénese da esquizofrenia como que estaban presentes en persoas con
con altas capacidades de creatividade. Non, Ujú. sei moi ben como describilo, tampouco teño moi claro agora mesmo como escollen ese grupo de xenios, non? Creativa, De claro. creativa, non? É que iso parece Pero difícil, non? De sí, dicir cales son os xenes da creatividade, sí. porque supoño que igual a esquizofrenia é algo máis bueno, que se pode seleccionar mellor, non? As persoas con claros indicios e con claros síntomas, pero os síntomas da creatividade ás veces son un pouco máis elásticos e que de feito varían ao longo da historia, non? O que entendemos por creatividade tamén variou. Sí, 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 tamén o Antes que era copiar entendemos, ben. exacto, tamén o que entendemos por esquizofrenia, non? Variou. Ah, Xa che digo, despois que gustaríame que se pudera acceder ao estudo dende sí, que se descrición da poñeremos. grabación, no, que estábamos comentando Sí, antes, na canle de para YouTube que pendurarémolo. poidades lelo así con máis detalle. Pero un pouco a idea xeral, no, é que a esquizofrenia é unha patoloxía como calquera entidade psiquiátrica, no? Falamos de psicose en sentido amplo, no? Ujú. Que ten unha componente xenética e despois ten componentes ambientais, sociais, no, que influen tamén en grande medida na xénese da enfermidade. No? Pero na parte xenética, no? Falamos dunha enfermidade que describimos como polixénica, é dicir, hai moitísimos xenes implicados, moitísimas variables xenéticas, miles, implicadas na esquizofrenia, con moitas delas con un peso moi baixo. Entón, o que produce a susceptibilidade a padecer a enfermidade é a suma de múltiples variables xenéticas. Non? Entón, o que se ve nestes estudos é que algunhas desas variables que están presentes na esquizofrenia están presentes tamén en xente pois, moi creativa. Entón, claro, é guai, é chulo, ¿no? Porque son como as dúas caras da mesma moeda. ¿No? É dicir, o mesmo que che dá o risco de padecer a enfermidade, ¿no? Tamén che dá parece que a capacidade, ¿no? para ser unha persoa especialmente creativa. Sí, igual pode ter que ver con, non sei, unha capacidade especial para un pensamento diverxente, para ver onde outro non ve, pero é certo que tamén a idea de xenio cambia, Sí. e tamén me gustaría que falásemos un pouco desa idea de que entendemos antes de entrar no tema de saúde mental, unha definición, ou non quero definila tampouco, non é necesario, pero unha aproximación, un merodeo, pero ver esa idea de xenio, non? Porque en moitas ocasións pensamos nesa idea de xenio varón, Sí. solitario, sen cargas ou sen coidar a ninguén, só a si mesmo e a súa obra. Bohemio, en moitas ocasións tamén quizáis dende o romanticismo está a idea do xenio atormentado, ás veces pois adicto a sustancias, prolífico escribindo, pero tamén pois houbo cantidade de persoeiros, non? Sobre todo, claro, na historia da literatura considerada no canon masculino, que xa sabemos que, bueno, foi un canon pois adscrito a unhas condicións sociopolíticas e sociais concretas e que os canons cambian, non? Son máis mutables que, bueno, que un virus. E entón hai moita literatura arredor diso e quizás ás veces tamén moita impostura, non? Porque se busca un pouco emular iso, pois, non sei, como pois, que estou pensando en Baudelaire, Absenta, ou en Hemingway, ou en, bueno, mencionábamos antes a Marcel Proust, que tamén era un ser moi cohibido socialmente, non? Con moita timidez, un introvertido. Entón, é certo que vencellamos iso, pero tamén ten certo perigo, porque se pode romantizar, non? Pois un estado de carencia afectiva e se pode incluso potenciar cando, non sei, é perigoso caer ás veces nesa espiral. Non sei que pensas. Sí, pareceme moi interesante. Pareceme moi interesante o que acabas de decir, de que o concepto de xenio tamén cambia ao longo da historia, non? Creo que esta idea do xenio atormentado, individualista, tal, que ten que ver moito tamén co romanticismo, non? Creo que a describe moi ben, falando así nun sentido máis amplo, non? Pero creo que Pierre Bourdieu nas reglas da arte dá unha idea un pouco de onde sai isto, non? É dicir, a idea da arte pola arte implica un mecenas, non? Implica alguén que poña a pasta por detrás, non? E estar libre de cargas familiares tamén.
Sí, que son a señora facendo comida e cuidando dos cativos. Sí, Virginia Woolf tamén Exacto, con sí. unha muller para escribir necesita cartos e un cuarto propio, unha habitación propia, non? Cando Claro. escribe que o mellor que lle pasou foi que a súa tía de Bombay que cae dun cabalo, morreu e lle deu unha renda anual vitalicia de non sei cantas guineas ao ano que lle permitiu vivir e escribir sen Exacto. preocupacións para sempre, pois está dando a clave, non? En unha habitación propia. Claro, entón, esa idea do xenio como unha persoa como que non segue as normas sociais, non? Tamén un pouco que detrás non segue as normas sociais en grande medida porque non lle é necesario, non? Eu cando penso en xenios, por exemplo, o primeiro que se me van á cabeza, creo que aí coincidimos tamén, é Bach, non? E Bach probablemente nin tiña a concepción de si mesmo de xenio, non? Nin cumplía para nada ningún destes padróns, non? O sea, era un tío que era, eu sempre digo, non? Un artesán da música. Un traballadoriño. Un traballadoriño, un tío que se levantaba a 6 da mañá, daba clases particulares e compañía como un tolo para alimentar os seus, non sei, innumerables fillos que claro. Sí, que non podía criar ao mesmo tempo. Isto tamén hai que dicilo, pero bueno, contribuiu a fecundalos. Hai como esas dúas partes, non? Sí. Ninguén diría agora que Bach ou que Lalí, por exemplo, non eran xenios, non? E eran xente que traballaba de 8 a 3, non? Ou non sei que horario funcionarial tería Lalí, non? Pero non é esta idea actual, non? Do xenio como outsider social. O consumo de sustancias creo que va un pouco por aí, non? Ven un pouco a vencellar non tanto a xenialidade ao traballo, non? A ese traballo así como máis artesanal, digamos, non? Como a xenialidade casi co chamánico, diría eu, non? É dicir, este uso de sustancias que nas sociedades tribais, non? Se relacionaba co contacto coa divinidade, non? Coa comunicación coa divinidade. Sí, enteóxenas. Exacto. Traspasado a unha idea do xenio, do poeta, do pintor, como casi como unha canle, non? De comunicación co trascendente. Sí, sí. Sí, totalmente certo, que case substitúe pois esa artesanía, non? Ese traballar de 8 a 8, ás veces, de sol a sol ou pola noite tamén, pois pola iluminación. É unha variante tamén da musa, se queremos, da inspiración, utilizar... Sí, tamén creo que posiblemente as sustancias teñen o mesmo cumplen o mesmo papel que o que decías ti antes de experiencias vitais moi extremas, non? É dicir, posiblemente ter acceso a vivencias como moi fora do normal, se xa para moita xente unha fonte de inspiración, non? Vivencias emocionais ou vivencias máis psicotrópicas, non? Na que moita xente non nos atopamos, non? Dende ese punto de vista eu sí que podo entender que cumplan unha función ou que teña un sentido, digamos, non? Esa relación entre o uso de sustancias e xenialidade. Pero sí que creo que, igual que vencellar xenialidade con sustancias ou xenialidade con persoas atormentadas, non? Atormentadas nun sentido amplo, con ou sen enfermidade mental, non? O que fai é que se corre o risco, pois eso, non? De romantizar a enfermidade mental, entendendo por romantizar con atribuir características positivas a algo que na inmensa maioría dos casos o que xenera é un inmenso sufrimento para quen a padece. Sí, sí. Falábamos tamén antes de pois, a novela fundacional castelán, no? Bueno, de Occidente, en moitos casos, se considera que pois, o Quijote precisamente parte diso, non? Dun home que tolea de ler moitas, non? Que podemos empatizar, porque calquera lector ou lectora que nos gusta ler e que nos absorbe a lectura, pois podemos entrar nun mundo e sentirnos identificados con ese Quijote, con ese Don Quijote, como decía unha profesora miña, Don Quijote, non Quijote, pois podemos empatizar con esa figura e claro, é como unha especie de metáfora, de gran metáfora da lectura e da creación e da loucura nun sentido positivo, porque ao final é o que dice lucideces constantemente, é o home que está a idea do tolo lúcido, non? Que
fala e que fai unha radiografía perfecta da sociedade na que vive sen darse conta, el vivindo a súa fantasía, pero ao mesmo tempo tamén cos pés máis na terra do que parece. E é certo, claro, o de romantizar a doenza mental. A ver, hoxe en día creo que estamos vivindo unha situación na que a doenza mental e a saúde mental está entrando en moitos debates e está poñéndose sobre moitas mesas. E iso contribúe, non sei se contribuirá a borrar un pouco o estigma da xente que padece pois estados moi desequilibrados, non? Ou estados de sufrimento, como comentas, moi profundos. A mí me gustaría que sí, porque creo que realmente o gran problema non é tanto o que sí o é a doenza mental, a propia psicose ou a propia sufrimento, a propia angustia na que vive unha persoa que se ve aillada ou deprimida, que non pode sair da cama, que non pode acometer ningunha actividade diaria e que lle gustaría facelo e non pode, que é terrible. Pero aparte diso está pois ese estigma despois social, non? Que houbo que segue habendo coa enfermidade mental e que parece que se romantiza literariamente, pero que despois socialmente é terriblemente tratada, non? Se infantiliza as persoas con doenzas mentais como se fosen diminuídos cando non son, non, o sea, non ten que ver cunha minusvalía cognitiva, non? Senón moitas veces é pois iso a nivel social. A variabilidade supoño que é moi ampla como para generalizar e simplificar de tal maneira, pero bueno, non sei se ti tamén tes aí unha opinión ao respecto máis formada que a miña. Non máis formada, probablemente eu con todos estes temas sempre me dá a sensación de que tendemos a situarnos como a favor ou en contra, non? E a min sempre me parece que todo é moitísimo máis matizable. E que as cousas moitas veces funcionan máis como un puzzle, como un lego, que como algo de branco e negro. Non? Entón, eu con este tema de que se fale máis de saúde mental, teño como sentimentos encontrados, non? Porque eu veño de traballar moito tempo nunha unidade de saúde mental, non? Que é como dispositivo básico, non? Do sistema sanitario público de atención á saúde mental, que é, pois, cando ti che necesitas un psiquiatra, pois vas a unha unidade de saúde mental, vale? Entón, nas unidades de saúde mental, o 90% da casuística que vemos é, fundamentalmente, ansiedade e depresión, e circunstancias vitais adversas que producen estados emocionais negativos, non? Que moitas veces nin siquiera son enfermidades como tal, non? Que moitas veces son pues, vivencias negativas que, obviamente, eu sí que creo que merecen atención. Non? Do tipo que sexa. Despois, aí hai outro melón, non? Que é, si eso debería tratarse con fármacos e se está tratando con fármacos, por qué? Non? Pero eu creo que precisan atención. Entón, creo que nesta nova etapa de falar máis sobre saúde mental, ¿no? Que para min, si teño que pensar en un resultado neto, eu creo que é positivo falar máis sobre saúde mental, porque nos permite tamén colocar outros temas, pero que cando falamos sobre saúde mental, falamos sobre todo diso. Falamos sobre todo de malestar emocional que ten que ver con ansiedade e baixo ánimo. Isto é bo, non? Pero para min o problema é que deixa fora outro tipo de doenzas. Claro, entón, eu teño experiencia esta de traballar durante moitos anos nesta saúde mental máis a pé de rúa, por decirlo así, pero agora levo case 2 anos traballando nun dispositivo no que traballamos con trastorno mental grave, fundamentalmente psicose grave. Entón, o que sinto, o que vexo é que este inicio de apertura e de desestigmatización, ¿no? Da saúde mental, un compañero meu hoxe falaba da saída do armario, non? Sí. Non acada o trastorno mental grave, non? E, sobre todo, non acada aqueles trastornos mentais graves que teñen síntomas máis perturbadores. Todos podemos identificarnos con alguén que está triste ou con alguén que está ansioso, porque é unha vivencia humana universal, non? Sí. Pero identificarse con alguén que escoita voces ou que ten ideas que están moi alonxadas da realidade, non? Ou que ten alteracións de conducta, é moito máis difícil. Claro. Entón, por unha banda, a min produce unha certa tristeza ver que esta apertura non está chegando, non? A aqueles casos máis graves que son os que realmente sofren o estigma, non? E por outra, teño a esperanza
porque son unha optimista patolóxica, sempre é casi delirante o meu, sempre vexo a parte positiva, non? De que isto poida ser a porta de entrada, non? A falar tamén de outros temas que son máis incómodos, pero que se cadra non poden ser o primeiro que se aborde, non? Entón, se cadra, se empezamos a falar de saúde mental, aínda que sexa en termos de ansiedade e depresión, poidamos acabar colocando tamén temas relacionados máis con outro tipo de clínica que é menos fácil de tratar e que a xente lle custa máis empatizar ou entender. ¿no? Para min, o salto cualitativo, por exemplo, foi empezar a falar de suicidio, que tamén era unha cousa que ten moito estigma en riba, e que si se empeza a falar xa. Entón, eu, no meu optimismo delirante, patolóxico, sempre digo, se conseguimos isto, se conseguiu falar de suicidio, por que non pensar que podemos empezar a falar tamén de psicose, de delirios, de alucinacións, un pouco tirando deste fío. Que é moi interesante iso que dis, claro, que hai unha apertura cara ao que nos identifica, esas tristuras, ansiedades que vivimos todos os seres humanos, e que agora se están tamén medicalizando. A ver, eu tive uns sentimentos moi encontrados con respecto a... Teño aquí en riba moita literatura que podes ver, Thomas Sachs, que fala el mito de la enfermedad mental, aquí a invención dos trastornos mentales. Bueno, sempre, non é que fose escéptica, pero sempre pensei que na psiquiatría, sempre dicía, a xinecoloxía e a psiquiatría creo que son dúas ramas que aínda necesitan moita máis cocción, e moito máis debate social, no que participen máis axentes, non? Para min, non por mal, pero penso que a psiquiatría deu uns pasos de xigante nos últimos anos, non só a nivel de fármacos, que son moito mellores que hai 40 anos, que son os que eu puiden coñecer cun familia, como meu irmán, e creo que tamén isto que comentas, non, este debate que se empeza a tratar, que empeza a falarse de suicidio e a abordarse, que hai un teléfono do suicidio, que é algo que sempre se colle con moito cuidado porque ten unha parte imitativa e ás veces non é bo tampouco... Creo que foi con Werther, cando se publicou a novela Werther de Goethe, que na que hai un suicidio, pois que se multiplicaron os suicidios. É dicir, a conducta imitativa humana tamén é notable, temos que ter en conta que ás veces se consideran saídas cousas que son conductas que nos parecen nese momento o único que podemos facer. Sí, falando de suicidio, por exemplo, sí que unhas poucas cosas que temos claras, neste sentido é que parece que o que sí pode aumentar o índice de suicidio non é tanto falar de suicidio, informar sobre o suicidio, como romantizar o suicidio. E volvemos a o de antes, Werther é a grande novela romántica. Entón, presentar o suicidio como unha saída aceptable pode facer que moita xente contemple que suicidarse é algo non só opción, o sea, non só que é unha opción, senón que é, ademais, fermoso ou honorable, non? Depende da cultura, ou que reviste algún tipo de característica moral desexable e positiva, non? Estaba acordándome das Virxes Suicidas, non? Da película. Bueno, na literatura temos cantidade. Na literatura como tema e tamén dentro dos propios escritores. Eu unha vez, ironizaba, non? Así, en plan en plan retranqueiro, non? Con que na nosa tradición cultural, na galega, non había suicidas. Non temos... Curiosamente. Non temos... hai un que en Santo Amaro, creo, un que coñecía a Rosalía de Castro, moi noviño, un poeta moi novo, non lembro agora o nome, que sí, pero non hai, curiosamente, na nosa tradición cultural non, pero hai... Estou pensando na tradición anglosaxona, estou pensando, e sobre todo, en todo o século XX, a cantidade de escritoras que remataron coa súa vida. Que é algo bastante, non sei, supoño que hai algún estudo que xa puxo en relación isto, non? O feito de, o gran século do feminismo, da eclosión feminista, no cal as mulleres parecía que estaban acadando unha visibilidade, uns postos e uns espazos, moitas mulleres, supoño que tamén de pura frustración, pois deciden acabar coa súa vida. Estou pensando en Silvia Plath, estou pensando en Alejandra Pizarnik, a propia Virginia Woolf, aínda que é diferente, que Virginia Woolf ten moitas páxinas sobre tolemia, despois leo un cachiño que escollín, escribiu moito sobre o tema,
quizás romantizando tamén, pero é certo que claro, corremos ese risco porque toda a ficción está chea de certo romanticismo cara a doenza mental e cara ao suicidio. Hai certa romantización nobre incluso en Sí, niso. sí, sí. A ver, na traducción cultural xaponesa, no? Penso agora en Mishima Sí, tamén, sí, en no? Yukio Mishima. Pero, por exemplo, Virginia Woolf, todo apunta que padecía probablemente un trastorno bipolar grave, ¿no? que finalmente a levou a morrer por suicidio. ¿No? Para min, claro, que unha persoa con trastorno bipolar romantice a súa propia ideación suicida, claro, non ten a mesma entidade que o faga que o fagamos os profesionais, non? O que públicamente se manteña ese discurso. É dicir, é lógico que unha persoa que padece un trastorno e que está a ter ideación suicida, para ela, esa ideación é perfectamente lógica e está embircada na súa vida. Non? Entón, pois evidentemente, quen a padece vaina racionalizar e en moitos casos vaina romantizar, non? Vai tender a buscarlle unha explicación dentro da súa cosmovisión ou dentro da súa ética a ese desexo de morte, non? O que non quita que sexa un síntoma de enfermidade. Xa. É dicir, esas dúas cosas coexisten e é lógico que o fagan, non? Outra cousa é o discurso público que armemos sobre o suicidio, non? Por eso decía que romantizalo é o que peor se pode facer tanto con enfermidade mental como suicidio no sentido de artellar discurso público, non? Sobre isto. Estaba pensando agora tamén no tema que me decías da invención da enfermidade mental, non? Da medicalización da vida cotiá, non? Que eu creo que son como un pouco as dúas caras da mesma moeda. Claro, eu aquí creo que tamén é un tema complexo, non? E que é un destes temas lego, que digo eu, non? Que hai como moitas pezas que encaixar. Que armar. Sí. Porque creo que claro, falar hoxe, non? De que a enfermidade mental non existe, creo que non se sostende do punto de vista científico. Creo que nos anos 70 había, bueno, serios motivos, non? Para, claro, sí, penso en SAS, non? Había serios motivos para pensar iso, porque evidentemente non había ningunha base científica, non? E que hoxe a neurociencia... Exacto, claro, exactamente. Non? É dicir, pasaron 50 anos, non? Algo fixemos, non moito, pero algo fixemos. Entón, creo que é máis, para explicar isto, non? Creo que é máis acaído pensar na saúde e enfermidade máis como un continuo, non? Como unha liña continua, que como en dúas categorías estancas. Non só para a enfermidade mental ou para a saúde mental, senón para a saúde en xeral, non? É como, bueno, isto que nos dicían nos na carreira moito que, non? Pois unha caries é unha infección. Se ti tes unha caries, estás enfermo. Non, claro. Ou non, pero si tes algo patolóxico, non? É dicir, non existe a saúde perfecta, e, polo tanto, a enfermidade, non? O patolóxico non deixa de ser un continuo. Eu creo que para a saúde mental é igual, non? É dicir, creo que axuda máis vela como algo dimensional. Entón, non existe a saúde mental perfecta porque non existe a satisfacción perfecta coa vida en ninguén, en ningún individuo. Antes dicías algo moi interesante, tampouco existe a sociedade perfecta. Exactamente, tampouco existe a sociedade perfecta. Porque se estivésemos nunha sociedade perfecta, pois poderíase igual entender que ese desaxuste ten que ser algo endóxeno. Pero antes apuntabas, e creo que moi acertadamente, ao feito de que ves moitos casos de xente que está triste ou está ansiosa, pero tamén en situacións sociais precarias ou en situacións, pois unha persoa que perdeu o seu traballo está deprimida, pois é que se lle pode dar algo para que este un pouco máis tranquila, pero realmente a situación é grave. Sí, e realmente non é unha reacción patolóxica, é a reacción normal do cerebro ante unha situación de estrés, como a rata a que estresamos en laboratorio para crear un modelo de depresión, non? Sí, pois isto é igual. Hai unha investigadora que investiga sobre pobreza que se chama Gabriela Jorquera, que tiven a sorte de coñecer hai uns anos en Naucas, que ten unha frase que non sei se é dela, pero que para min está asociada a ela, que o código postal pesa máis na nosa saúde que o código xenético. E por desgracia é así. É dicir, as taxas de trastorno mental aumentan exponencialmente cando baixa
a renda. A renda, sí, Sí. e o estatus socioeconómico, Social. non? Entón, pensar que eu fale de xenética, non? Ou que fale de neurotransmisores, en la que non falamos moito, non quita que haxa outra parte moi importante que é o socioeconómico e o sociocultural. E que ademais se romantiza menos, porque estamos Exactamente. romantizando pois a loucura de Virginia Woolf, que non deixaba de ser unha muller rica Sí. da alta burguesía, ou de xente que non vivía situacións enormemente precarias, non, de pobreza, De pobreza. ou de non sei, de moitos problemas familiares, de graves situacións en familia ou en laborais, etcétera, e que realmente non se romantiza tanto neses casos xa, claro. Sí, efectivamente. Aí incluso o doble raseiro incluso chega aí, non? O sea, pode ser unha tola romántica sempre que sexa rica, non? Claro. E guapa, engadiría eu, non? Sí, Pero sempre que te manteñas a ti mesma, sí. non, pero claro, cando vives de subsidio ou tes que lidar con situacións de agresividade na familia ou de moita pobreza, etcétera, o tema é diferente e entón para iso xa non hai tanto romanticismo nin a literatura ten tanta igual. Entón, volvendo ao tema do continuo, non? Obviamente que ti esteas triste ou que esteas ansioso ante unha situación adversa socialmente non é enfermidade, pero tampouco é saúde. É dicir, o malestar psíquico está aí, non? O que el non quita que non haxa que medicalizar este tipo de situacións, non? E que haxa que devolvelas ao social, que é o seu lugar, non? É dicir, hai que mellorar as condicións sociais, non tratar as persoas. Non? Moitas veces, e volvo dos fármacos que decía antes, non? Moitas veces poñemos un fármaco porque non podemos modificar a situación social e moitas veces porque a persoa non ten acceso a un soporte psicolóxico, que se cadra sería o que tocaría, non, nese momento. Xa. Incluso a psicoterapia, eu teño compañeros psicólogos que tamén din que pode ser iatroxénica, non, que pode facer mal nesas situacións, porque de alguna maneira abordar un problema social do punto de vista psicoterapéutico tamén é colocar a responsabilidade no individuo de algo que é social. Entón, mascara exactamente. un pouco a responsabilidade. É un pouco esta psicoloxía positiva de non é unha crise, é unha oportunidade. Non? Xa. Sí. Se papá e mamá teñen cartos e poden financiar unha segunda oportunidade, é unha oportunidade, senón non é unha crise. Claro. Non? Digo que isto existe e que efectivamente existe esta tendencia, non, de tratar farmacolóxicamente ou psicoterapéuticamente cuestións que son sociais, non quita que haxa persoas con enfermidades mentais graves. Non? Podemos chamar de enfermidade, trastorno, como queiramos, non? Pero hai xente que ve a súa vida seriamente limitada por síntomas psíquicos. Non? E volvo de antes de unha cousa é a ansiedade e depresión e outra cousa son enfermidades gravemente incapacitantes. Entón, para min, negar a existencia da enfermidade mental ou dicir que son todo causas da Big Pharma, non? Un pouco que o claro, fármaco antecede ou anticipa a enfermidade. Para mí, o problema, primeiro, é científicamente incorrecto, non? Porque temos literatura sobre a enfermidade mental dende o século V a.C., pero aparte, de alguna maneira, deixa fora estas persoas do sistema. Non? É dicir, para mí o grande avance é que a saúde mental e, sobre todo, o trastorno mental grave estea dentro do sistema sanitario. Non? E que estas persoas reciban recursos e reciban axuda, non? Para ter unha vida o máis digna posible. Entón, dicir que a enfermidade mental non existe así como acerto xeral, non? Pareceme tan equivocado, non? Como dicir que existe a saúde mental perfecta. Entón, por iso, para min a idea do continuo é interesante. Sí. Sí, non, o mito, eu traía este libro porque era un... É moi interesante de todas formas, eu recomendo moito. O de Thomas Szasz, El mito da enfermedade mental, porque foi un dos libros que din hai moitísimos anos, que entendo que lle pasou un malo tempo. Traía este outro que teño aquí de Alianza, que está de Héctor González Pardo e Marino Pérez Álvarez, La invención de los trastornos mentales, la invención de trastornos mentales, que de feito, pues, di cousas, por exemplo, como isto, nun capítulo co epígrafe La promoción de la fobia social como estrategia comercial, vai sobre todo contra o DSM, contra, todos os fármacos
que xa ten uns anos este libro, non é recente, pero bueno, últimamente, di, por exemplo, ciertos síntomas de la timidez se convertirían en marcadores del trastorno. La ansiedad suscitada ante una situación social se convertirá en señal de un trastorno susceptible de una solución médica consistente, curiosamente, en un nuevo medicamento. Lo curioso realmente es que la solución precede al problema. A ver, bueno, o resultado final es la promoción de una nueva enfermedad como estrategia para la comercialización de un preparado. A ver, é certo que si hai creo que temos agora medicación por un tubo Sí. para todo tipo Por de un tubo, literalmente. cousas, para todo tipo de cousas. Eu fui moi escéptica durante moito, faloche agora dun caso persoal, eu sempre me resistía a tomar nada, mesmo en casos, en situacións familiares e persoais que vivín nas que necesitaría algo, sempre dicía, pois prefiro tomar antes un adaptóxeno, rodiola rosea ou calquera cousa e non caer. Che digo a verdade, últimamente a miña médico de cabeceira receitoume pois unha cousa moi lixeiriña que entraría dentro dun fármaco antiansiedade e estoulle moi agradecida. E digo, como non o descubrín antes e non o tomei antes? Por que non? Porque realmente sí que pois a min é moi útil, non, para lidar con temas pois de sobreestrés, de sobreproductividade, etcétera, que ese é outro tema tamén que enlaza co literario, non, e co tema sobre todo da arte e da cultura. Ata que punto estamos moitas veces no mundo cultural pois como obrigados, non só no mundo cultural, falo do mundo cultural porque un pouco quizá iso que máis coñecín, pero é certo que en calquera ámbito estamos como obrigados a sobreproducir, a producirnos a nós mesmos, a nós mesmas, a estar abusando case da nosa capacidade, do noso tempo para estar constantemente producindo algo, sendo productivas ou sendo creativas, non? Cando a creatividade tamén é un termo bastante complexo. E creo que tamén admitiría eso que dis do continuum. Sí. Non hai algo puramente creativo, sempre parte de outra cousa. Non ten por que ser plaxio, pero nin homenaxe, pero é certo que a creatividade tamén ás veces se sobrevalora ou se malinterpreta, creo, non? Pero bueno, quizás é outro melón tamén. Mais quería tamén entrar nese tema de como no mundo da cultura, da arte, e iso se tende e ás veces se recorre á medicalización ou á inxesta de sustancias, pois, bueno, cantos libros creou o café, a cafeína, a teína, o alcohol, pois, e outro tipo de drogas, non? Que están detrás de poderte manter, escribir en 3 semanas unha obra que tes que dar ao prelo, non? Por exemplo. Sí. Acabas de tocar así como moitos temas diferentes, nada. Sí, eu sempre fago así, plum. Quería empezar polo tema este da fobia social e do DSM, porque é unha cousa que me preguntan moitísimas veces, non? Que opino eu e tal. Sí. A ver, dentro incluso da propia profesión hai moitísima crítica ao DSM. Sí. Precisamente, parte da crítica é precisamente por categoriar, é dicir, por categorizar cousas que moitos entendemos, e inclúome, que están dentro do continuo, non? Xa. Para empezar, non? E despois porque a creación do DSM son os señores poñendo criterios, non? É dicir, hai pouca base científica aí, non? Bueno, o DSM para xente que non... Sí, perdón, o Manual Diagnóstico Estatístico de Trastornos Mentais polas súas siglas en inglés, non? Que vai pola quinta edición, a primeira é dos anos 50, 56, quero recordar. Tamén teño que decir que igual que entraron trastornos tamén saíron, non? O sea, é dicir, eu escoito moito isto de non, porque a homosexualidade está recollendo no DSM como un trastorno, non? Xa non. Sí, xa, pero no DSM-3, non no 5, non? É dicir, saiu nos anos 70, non? Pero sí que é verdade que vivimos o que chamamos a inflación diagnóstica, non? Ás veces por creación de novos epígrafes, e ás veces por división de epígrafes que eran unha soa entidade en varias entidades, pues, en busca, supoño, que de maior concreción, non? E de maior fiabilidade, especificidade. Claro, dende a visión esta dimensional que che digo, non ten moito sentido facer aínda máis subdivisións. Xa. Entendo que ás veces é útil, e despois que o DSM está feito en Estados Unidos, no que teña un sistema sanitario que só podo calificar de monstruoso, Na verdade que sí. e que moitas veces exixe un diagnóstico simplemente para seguir tratando a persoa. É dicir, ti moitas veces que establecer un diagnóstico nunha primeira consulta para que o seguro desa persoa admita que sigas co tratamento, non? Entón,
estamos vivindo as consecuencias dun sistema sanitario que non é o noso, que eu espero que nunca chegue a selo. A verdade é sempre o gran espello Black Exacto, Mirror ese, no, o Black Mirror. que sempre Sí. poñen, non? Sí. O exemplo de, Dios, é terrible Claro. ter unha diabetes, bueno, a Sí, cantidad de diabetes que hai, evidentemente terrible é unha porque condena a morte sí. prácticamente, pero calquera doenza nos Estados Unidos é como, Sí. madre mía, E moitos desembucha e desembolsa. destes planteamentos, non? Do poder que teñen as farmacéuticas, do problema do DSM-5, bueno, do DSM en xeral, son certas, pero creo que se entenden mellor vendo que parten do sistema sanitario estadounidense. É dicir, nós aquí temos un problema Que coas interesante o que acabas farmacéuticas. de dicir. Claro, nós aquí as farmacéuticas poden ter unha certa influencia, que teñen, obviamente, Sí. ¿no? Pero é que nada que ver Co co sistema estadounidense. É dicir, aquí hai unha agencia reguladora do medicamento que vai regular que se comercializa, a que prezo se comercializa, e despois que a dispensación pasa sempre polo Estado e está na maior parte dos casos financiada. Non? Claro. Entón, iso limita moito o poder das compañías. Claro. Que evidentemente non é cero, non? Son Sí. enormes monstruos corporativos, non? Pero que non ten nada que ver. O sea, o sistema sanitario de Estados Unidos está secuestrado polas farmacéuticas. Claro, e o DSM é un reflexo desa distorsión realmente. E creo que este tipo de críticas que son acaídas, creo que hai que velas á luz de que sistema sanitario están criticando. É dicir, non digo que non sexan extrapolables en parte a Europa, pero creo que hai que velas no seu contexto, que é un contexto moi concreto e moi terrible. E creo que hai que velas sobre todo para non chegar a ese contexto, non? Nun momento de privatización salvaxe de recursos. Sí, a verdade é que nunca, creo que ningún espazo debería deixar de agradecer que exista a Seguridade Social e a Sanidade Pública. En calquera lugar debemos recordalo, porque, non sei, debe ser esa cadea de transmisión que non se rompa nunca, porque e que non permitamos que nola Sinto se acaba de parecer que veño aquí a colocar a miña mensaxe, pero que realmente é algo do que estou moi convencida. Bueno, claro, traballas iso no día a día, pero aparte que creo que ás veces non somos conscientes, porque damos xa por feito, non? Moitas cousas que non se dan por feito na meirande parte dos sistemas sanitarios do resto do mundo. É certo que a saúde mental, pois, que estea no noso sistema sanitario, que garanta, pois, o que ti dicías, que as persoas que teñen unha incapacidade real para acometer o día a día, para relacións sociais, para aceptarse a sí mesmos, para sair á rúa, teñan polo menos alguén que os escoita e que poidan ter unha saída digna, que logo pode serlle sutil ou non, ou máis ou menos acaída ou non, segundo as vivencias da persoa, pero que polo menos teñan eso disponible por parte do Estado e que é financiado, non? Sí, obviamente o sistema non é perfecto e necesitaríamos moitísimos máis recursos dos que temos, pero o feito é que en sistemas sanitarios privados as persoas con trastornos mentais graves moitas veces están en situación de rúa. O sea, están sen fogar, na rúa, tirados. Xa por non falar de cosas como a crisis de fentanilo, que estamos vendo en Estados Unidos. Pero quero decir, iso é o camiño que percorre un trastorno mental grave ou unha adicción se non hai un sistema público que o sosteña. Non, é gravísimo, a verdade é que sí. E é certo que estamos aquí vendo un pouco a idea de creatividade, quizáis un pouco romántico o propio título, non? Creatividade e saúde mental. Mais é certo que a saúde mental ten esa dimensión que non se pode deixar e que é profundamente social, porque se somos animais sociais é porque curamos, non? Realmente, creo que a nosa intelixencia non está só en mandar foguetes á lúa, que tamén parece maravilloso, pero tamén está en saber curar e non deixar atrás as persoas que non encaixan, non? E ás veces a propia idea de non encaixar tamén está ben porque é un revulsivo, non? E de feito volve un pouco a idea inicial de que moitas veces as persoas máis xeniais ou que teñen ideas máis diverxentes ou iso son persoas que lindan ou que teñen xenéticamente propensión a doenzas mentais, pero é certo que é tamén un revulsivo non encaixar nunha sociedade que ten, por suposto, as súas eivas, non? E saber sinalalas con honestidade ou con toda a honestidade que sexamos capaces, tamén é algo necesario, non? A literatura, ás veces, creo que pretende iso, non? Sinalar ou reflectir, pero tamén non encaixar, ás veces, xogar coa propia linguaxe para
bueno, pois para ver ata onde se pode chegar na expresión de algo e dende cantos puntos e perspectivas e ángulos se pode ver algo, e que a doenza mental estivese presente, bueno, tive dende o século V como doenza, non sei na literatura, non mirei ese dato, a verdade, A verdade é que cando descoñezo aparecen ese os dato. primeiros a primeira idea de tolemia, non? Pero, por exemplo, Safo, estou pensando en Safo, e Safo, a lenda di que se suicidou, non? Por exemplo, non sei se por algún tipo de doenza mental previa ou porque tiña un trastorno amoroso. A lenda di moitas cousas e é difícil que saibamos algo que aconteceu pois hai 2500 anos tamén no século V a.C., por poñerme así na mesma época que ti mencionabas, non? Pero bueno, a verdade é que creo que é necesario que sigamos abrindo este debate, non? E que sigamos vendo esas conexións tamén coa nosa propia maneira de expresarnos, porque, bueno, falamos un pouco de literatura, da literatura, digamos, canónica ou convencional, por así entendida, pero tamén temos a literatura ensaística, que creo que tamén é fundamental, non? Ti te dedicas tamén á divulgación da ciencia e da saúde mental, que tamén é necesaria esa literatura, esa non ficción, como unha maneira de expresar e de comunicar e de facer ver a sociedade que igual non o entende ou non o acepta ou pois cales son eses matices de saúde mental. Ti como a definirías, por certo? Que non cho A saúde preguntei. mental? Sí. Para empezar, como algo que non existe. Uh-huh. É dicir, o que dicía antes, ¿no? Que non existe a saúde mental perfecta, igual que non existe a saúde física perfecta, ¿no? Eu definiría a saúde mental como aquel estado que nos permite acadar os nosos obxectivos vitais na medida no que a nosa contorna o permite. Vale, é dicir, tampouco diría eu que estou moi conforme con esta idea de se queres podes ou todo é posible, non? É dicir, creo que condicionantes sociais e condicionantes materiais... Non crees no libre albedrío? Non creo nada no libre albedrío, nada, pero non falaba disso agora, non creo nada no libre albedrío. Creo que a natureza é que sobre todo que a mente humana é moito máis determinista do que nos gustaría. Outra cousa é que non saibamos cales son todos os determinantes que temos. Non creo en absoluto no libre albedrío e menos aínda como algo divino e trascendente. Non, pero referíme que tampouco temos esa liberdade que ás veces se atribúe, non, ao ser humano. Claro. De todas maneiras, non o faz porque non queres, esas frases que son realmente moi prexudiciais. O que sí que creo que de logo, máis aló do que nos queiramos ou non, hai unha serie de condicionantes, de condicións materiais que limitan, non, cales son as nosas posibilidades, non, de moitos tipos, non? É dicir, pois eu mido un 58, obviamente non vou ser xogadora da NBA, non? Nin vou ser astronauta. É un condicionante físico material, non? Pero tamén de tipo económico, social, e que tamén limitan non só as nosas posibilidades, senón moitas veces o que nos queremos, non? Queremos o que coñecemos. É dicir, vai ser difícil que eu queira dedicarme a ser pastora de cabras de produción de la no Himalaya, non? Eso posiblemente non pase, non? Posiblemente queira ser algo que eu vexa na miña contorna, non? Pescadora de perlas no Caribe, vai ser difícil que eu queira dedicarme a iso, non? Entón, quero dicir, estamos determinados por mil cousas, non? Entón, non digo que a saúde mental sexa poder cumplir todos os nosos obxectivos, non? Dende este ideal individualista capitalista, non? Pero sí que a nosa saúde mental non sexa un impedimento para desenvolver unha vida digna e satisfactoria. E con respecto a, por exemplo, a esa idea que comentaba antes de como dende a arte e dende a cultura existe como unha especie de imperativo de producir e producir, e como iso xera tamén esa ansiedade de non dar feito, non? Esa expresión que temos, non damos feito porque realmente ás veces é materialmente imposible. É materialmente imposible, por exemplo, ler todos os libros que nos gustaría ler. Xa para empezar, temos que ser... Dou fe. Claro, nos gusta, igual, e hai cantidade de libros que igual nin sequera coñecemos e abrirían un mundo inteiro para nós e nunca coñeceremos, vale? Entón, temos que ser tamén conscientes desa limitación. Literariamente temos, mellor dito, temos unha vida en concreta, un espacio-tempo, mellor dito, limitado.
e non podemos, obviamente, acceder a todo o que nos gustaría, nin viaxar a todos os lugares que nos gustaría, nin coñecer a todas as persoas que quizáis serían, pues, excepcionais para nosotros, non? Para nosotras. Entón, esa idea de ás veces, tensarnos ata o máximo para dar o máis que podemos, pode estar tamén no xerme de certa ansiedade que se rexistra no literario, non? Esa idea de estar constantemente tendo que producir, tendo que sacar unha obra, tendo que estar nos medios de comunicación. E no caso das redes sociais, que supoño que é un tópico que se escoitará moito, porque agora falase moito precisamente de saúde mental na adolescencia e na mocidade, relacionada, non? Coas redes sociais e co que exixen da nosa imaxe e de nós, que ao final exixen un relato, outra palabra que unha narrativa, moi de moda, unha narrativa que se construe para unha galería imaginaria e que, bueno, pues, que moitas veces exixe de nós estar de certa maneira cando estamos doutra. Sí, a ver, eu creo que aí tamén hai dos factores, non? Un factor é que, de alguma maneira, nos últimos anos, nas últimas décadas, mercamos o discurso do capitalismo, da hiperproducción. Ata o punto de que parece que se non estás producindo, tens que sentirte culpable, non? Sí, é unha carga. Todo ten que ser productivo, non? Incluso as cousas que fas por ocio teñen que ser productivas, non? Sí. Entón, a viaxe ten que subir a Instagram. Xusto, claro. Sí. Iso é como a última mutación, non? Pero sí que hai como unha especie de hiperexixencia, non? Sobre que todo aquilo que fas ten que ir encamiñando a un obxectivo. É como... Con propósitos. Sí, a min poño moi nerviosa todos estes rollos de o clube das 5 da mañá, crecemento persoal, non? Sí. Porque non pola cousa en sí, non polo feito de que te levantes ás 5 ou ás 2 da mañá ou cando queiras, senón porque pola idea de que todo ten que ser productivo, non? O sea, eu leo non por placer, non por ocio, non porque me guste, senón porque iso vai facer que eu medre como persoa a un nivel de aumentar a miña productividade. Non de facerme unha persoa máis feliz, nin máis plena, nin máis interesante, non? Senón de mellorar a miña empleabilidade. Sí, sí, sí. De ser útil a un sistema. Exactamente, sí. Dende o punto de vista económico, non? Non dende o punto de vista non ser útil socialmente, non? Que sería algo que eu podería estar de acordo. Entón, creo que esa é unha parte. E despois creo que hai outra parte, isto é unha visión un pouco dende fora, dende o que se produce ensaio, non? Que creo que hai outro setting mental aí. Que creo que para o creador, para o artista, non? Entendido artista en sentido amplo, hai unha cuestión moi identitaria aí, non? Entón, hai moita xente que cree ou que só se identifica como escritora en tanto escribe, no momento no que está escribindo, ou que só se identifica como artista na medida na que produce nese momento, e que os períodos de non produción non só pode ser un problema dende o punto de vista económico, se te dedicas a iso profesionalmente, senón que crean unha certa crise de identidade. Non? Como me podo chamar eu a min mesma escritora se hai 2 anos que non escribo? Xa. Non sei se estás de acordo comigo ou non, porque isto é así unha idea miña un pouco dende fora. Sí, non o pensei, a verdade, non teño unha opinión formada sobre iso aínda, pero é interesante esa perspectiva que abres. Porque é verdade, que pasa cos momentos nos que non estás producindo ou sacando libros ou sacando obras plásticas ou facendo unha película ou no caso, por exemplo, pasa en ciencia, non? O publica ou perece, senón ou publish or perish, non? Que tamén, se non estás constantemente sometido publicando papers ou tal, non existes, non? Non estás neses rankings de visibilidade que che identifican como científico, como investigadora ou etcétera. Entón, claro, é realmente esa sobreproductividade que nos autoexiximos porque nos la exixe a sociedade ou o sistema no que estamos, non? O traballo, etcétera, e que creannos pode xerar moita angustia esa crise da que falas de identidade. Como vou ser escritor ou escritora se non publico? Igual escribo, pero non estou publicando. Claro, as necesidades de estar constantemente, de ser visible constantemente. Sí. No caso da ciencia, eu creo que tamén hai outro factor aí que é como está montado o sistema editorial, non?
a nivel de literatura científica, claro, e de capitalismo e de explotación dos investigadores e das investigadoras. E tamén desta outra idea que a mí me parece moi perigosa, ¿no? Pareceme perigosa a idea de crecemento persoal e pareceme perigosísima a idea de excelencia. Odio esa palabra. Pois é moi empregada no ámbito da ciencia moito tamén, non? No ámbito da ciencia moito, e creo que tamén, cando falamos de arte, no? Cando falamos de xenialidade, tamén estamos pensando en que hai unha serie de persoas como especiais, no? Que teñen unhas características especiais e que son como mellores que os demais de alguma maneira, no? É distinto, quero dicir, non creo que o que estábamos falando antes de xenialidade estea necesariamente na mesma categoría que isto ao que me refiro, no? Pero sí que me parece tremendo que se nos exixe a todos ser excelentes, porque, por definición, non todos vamos ser excelentes, non? Creo que ninguén, non? Ninguén pode ser excelente. Se alguén o pode ser un pouco alienígena, non sei. Igual alguna xente sí, pero todo tempo, non? Sí. E ademais que volvemos ao que decías ti, non? Para ser excelente nun campo, moitas veces tes que quitar moito dos outros, non? De campos non visibles. E moitas veces campos non visibles, non? E moitas veces encontrámonos con este tema dos cuidados, da crianza, de... Sí. Sí, coidar é algo que, bueno, por exemplo, Bach consideramos que era un xenio, pero non sabemos que tal se lle daba a cuidar os seus 16 fillos, non sabemos se os coñecía ben a todos, pero... Non sabemos se sabía como se chamaban todos. Sí. Pero aparte diso, é verdade que hai moitos traballos que simplemente polo feito de seren masculinos xa tiñan esa pátina de excelencia e os traballos femininos non. Entón agora hai moitas mulleres que facemos ou fan traballos a masculina, non a tradicionalmente masculina. Entón, de aí esa idea tamén de xenio solitario, de xenios en cargas, o creador, creo que era Alfred Jelinek, unha premio Nobel, que dixera que unha muller que ten fillos non pode, non dixo excelencia, pero que non podía desenvolver unha carreira creativa, unha traxedoria creativa, como unha muller que non os ten. Entón, bueno, a min iso lembro que me fixera saltar as alarmas no seu momento dicindo como pode dicir isto esta muller? Obviamente non ten fillos, pero vale, como é posible que saltes por riba de, por exemplo, pois non sei, Marie Curie, que traballaba coas súas fillas, pois non sei, remexendo... Con catastróficas consecuencias. Con catastróficas consecuencias, certamente, pero bueno, non se sabía. Pero bueno, aparecen as fotografías aí no laboratorio radioactivo completamente, coas fillas pequenas, ou, bueno, ou cantidade de... Clarice Lispector, que dicía que escribía coa máquina de escribir nos xeonllos para poder estar á altura dos seus fillos e poder estar con eles, non? E facerlles caso. Entón, hai cantidade non de historias de mulleres ou de homes que criaron, que coidaron a nais, a irmás, a fillos, a fillas, e que desenvolveron unha carreira artística ou creativa enormemente prolífica. E hai tamén un pouco creo que hai ese prexuízo contra a idea de ter carga, a propia palabra carga xa é bastante clara, non? No sentido, porque unha carga, porque ten que ser unha carga coidar, por exemplo, dun pai enfermo e non é unha carga ser alcohólico para un escritor, por exemplo. Sí, de feito, antes non o dixen con respecto do tema das adiccións e tal, das sustancias na arte, non? Ou na obra artística e tal, eu creo que tamén hai outra parte que canta xente creaba gracias ás sustancias ou inspirado polas sustancias, e canta xente creaba a pesar da sustancia, non? É dicir, pois posiblemente había moita xente con problemas moi serios de adicción que limitaban seriamente a súa obra e aínda así non podía producir. Isto é unha opción. Si, Raymond Carver, bueno, fala non dos problemas con alcohol e de feito de deixar de beber como unha parte importantísima para a súa creatividade. Logo temos o piómano inglés Thomas de Quincey, pero claro, outra vez é a romantización do opio e dun tipo burgués rico que ao final está falando de algo porque ten cartos e ten posibles. É xente que lle lava roupa e lle coida. Claro, e lle pon a comida na mesa. E despois, o que decías da palabra carga, que me parece tamén, que ademais creo que empreguei eu mesma aquí, nesta entrevista, pareceme horrible. Pareceme horrible. Sí, non, o empreguina eu. Sí, é tremendo, pero falamos así, de cargas. Sí, como se non fose ademais unha parte integrante da vida coidarnos uns aos outros. O que decías antes de
de que somos seres sociais e somos humanos en tanto coidamos, non? Hai unha antropóloga que di que o primeiro signo de civilización, non? Non é o pensamento simbólico, non? É alguén que rompeu unha perna e que esa perna se curou, e se soldou, non? Sí. E atopamos ese esqueleto de alguén cunha fractura que se curou. Sí. Non? Por qué? Porque había outra xente que permitindo que esa fractura se soldara. Non? E que o levou consigo e non o deixou tirado aí a que entón, comesen iso é a no civilización. deserto. Non? Claro, que falemos disso en termos de carga pareceme duro. Non? Sí. E aparte porque parece que é algo como que se nos van en riba, pero como se iso non fose parte integrante da vida humana. Non? Entón, deslindar outras facetas, non? Como poden ser pois eso, a creación ou a investigación, non? Desas outras partes da vida que son connaturais, non? É dicir, non podemos pensar que para crear ou para ser productivo desde o punto de vista científico vou ter que renunciar a, non sei, ducharme, non? Ou a comer. Non? Entón, por que pensamos que temos que renunciar aos procesos de relación? Non? Creo que habería que darle unha volta a iso no sentido de colocar este rollo de colocar no centro os cuidados, non? Non tanto os cuidados, senón ver a vida humana tal e como é, non? E non ver iso como un hándicap, non? Senón pues, parte do que nos fai humanos e que vamos ter que seguir facendo. Sí, é que sí, é moi importante o que estás dicindo. É iso, que somos seres que se coidan uns a outros e que esa parte é fundamental e que tamén está nos procesos creativos ou pode estar, non ten por que ser. O que pasa é que estamos nun sistema que prioriza ou que polos seus tempos e pola súa dinámica está priorizando sempre a unha persoa que vai soa e só se ocupa da súa obra e da súa produción. Claro, pero é unha falacia. Sí, ao final o é. É unha falacia. Ninguén se ocupa ao 100%. Primeiro, ninguén está só. O sea, esta frase de nacemos sós e morremos sós. Non. O sea, ninguén nace só por pura... no, por pura lógica de como é o proceso de nacemento. ¿No? Somos fondamente interdependentes ao longo de toda a nosa vida. Entón, parece como que queremos eludir iso falar de individuos tocados, illados, especiais. Claro, ¿no? Illados dunha maneira que para mí é completamente artificial. Sí, totalmente de acordo. Volvendo a Virginia Woolf, bueno, non sei se queres comentar algo máis, falamos creo que de todo o que tiña por aquí, incluso abordamos o tema do suicidio, que é un tema sempre, eu agradezoche que o abordases porque creo que é fundamental, non? Que tratemos con respeto ese tema e con máis estrategias tamén que fan falta, non? E agora, bueno, co tema de redes sociais que non nos metimos aí, pero ao final tamén é unha especie de literatura ou de ficción que nos creamos, non? Porque ao final é ese relato ou esa narrativa que se construe. Quería ler unha cita de Virginia Woolf precisamente sobre a loucura. Di, a loucura é tremenda, podocho asegurar, e non para olfateala só. Na súa lava todavía atopo a meirande parte das cousas sobre as que escribo. A groma dun todo xa formado, definitivo, final, e non en simples pingueiras como fai a cordura. Iso faime pensar no que dis ti, non? Que ela fala da loucura como se fose xa un todo feito e algo, bueno, do que extrae material para escribir, para a súa obra. E a cordura di que precisamente vai en pingueiras, non? Que realmente igual ela o que está dicindo que o noso estado é un estado sempre doente, de alguna maneira, porque estar vivo de alguna maneira eu igual non son tan optimista como a ti. Se dicen que o meu era patolóxico. Non, son optimista, pero bueno, creo que era Igor Lugris, alguén que dicía optimismo estratégico, non, pesimismo estratégico, optimismo táctico, non? O sea, que hai como os dous modos de ver as cousas e que pode ser optimista así nun modo global, pero logo hai veces que hai cousas que ves dun xeito máis pesimista, non? Pero bueno, que non sei, por certo, igual nalgún próximo DSM
o optimismo patolóxico tamén se medicaliza. Existe unha Esperemos pastilla para que ver non me as dean cousas. un depresivo, sería horrible. Imagínate, non? Sí. Unha pastilla para ver as cousas un pouco peor, non Peor. ser Mr. Wonderful todo o tempo. Non o pensamento positivo constante, que tampouco é moi rayante tamén, non? Pero bueno, que dicía que son quizáis un pouco máis pesimista. Creo que a nosa condición pode ser, pois iso, estar de alguna maneira doentes, non? Por estar vivos, porque sabemos que morremos, porque perdemos seres queridos, pero ao mesmo tempo tamén sacar esas forzas, non, da nosa interdependencia, da lectura dun libro que ao final é entrar na mente de outra persoa, non? E moitas veces lemos libros e toleamos un pouco porque a súa maneira de escribir, estou pensando en Thomas Bernhard, por exemplo, non? Un autor austríaco que a mí me gusta moito, que probablemente tería moitas doenzas mentais porque escribe verdadeiramente como un neurótico. Sí. A súa literatura, sen embargo, non tanto é hipnótica, non? É moi magnética, creo que moi boa, non? De moi boa calidade. E penso que bueno, esa maneira de estarmos no mundo doéndonos, ten eses visos, eses fémures soldados que nos fan ser humanos e que son máis e quizáis están na base tamén do noso propio pensamento simbólico, non? O feito de que somos moitos. Estou pensando nas primeiras manifestacións de mans colectivas nas Que levas un covas, colgante, levo ademais. colgante, sí, das covas cántabras, esta é da cova del Castillo, a que levo pendurada no pescozo, pero que hai en moitos lugares do mundo, que son esas mans que moitas veces aparecen mutilados os dedos, aparecen mans de nenos, de mulleres zurdas, destras, é dicir, toda a variedade humana está aí, dende hai 30.000 anos, todas xuntas, non? Poñéndose aí como unha marca de estamos aquí, ese primeiro poema da nosa especie, ata, pois, non sei, ata eses poemas que mandamos ao espazo en forma de disco de ouro da Voyager, esas cousas que nos gustan a ti e a min, Sí. non? Non sei, gustaríame que rematases ti, non quero acabar eu, así que non sei como ves Pois para gústame concluir, moito, Iria. curioso, porque esta semana teño como así un colego con Virginia Woolf, acabo de poñerlle estamos os meus residentes citas de la onte para sí? simplificar outra cousa, sí, destas serendipias que se dan, non? Non? Se describimos a tolemia tamén como saír de nós, non? Creo que somos a única especie que somos capaces de saír de nós no sentido de poñernos na mente de outro. Que interesante iso. Incluso do noso planeta. Sí, que saibamos, polo menos, non? Sí, eso, que saibamos. Entón, nese sentido, sí que me gusta esa idea de que a tolemia é un todo, non? É a razón ou a cordura ven en pingueiras, non? Tamén me gusta porque me parece que outra cosa que facemos os seres humanos, aparte de sobrevalorar a nosa liberdade, non? Que decíamos antes o do libre albedrío, é sobrevalorar a nosa racionalidade, non? Moitas veces pensamos que tomamos decisións racionais ou que a racionalidade media máis as nosas decisións do que realmente as media, non? Tamén hai moita literatura científica ao respecto. Entón, para min volvemos á idea de que non hai brancos e negros, non? De que hai unha escala de grises na saúde mental e no que consideramos tolo ou no que consideramos racional ou que consideramos cordura. Pois moitísimas grazas por este po de estrelas que deixamos hoxe, por esta balea vermella tamén que navegou aquí canda nós un pouquiño. Estou lembrando cousas que ti fixeches en Twitch ou como artigos, non? Po de estrelas. E que, bueno, valoro moitísimo que estiveses aquí falando destes temas, Iria, e agradezo moito a todas as persoas que estivesen escoitando ou que escoitaran isto, tamén a Mariano, a Bea, coa QFM, por acubillar a sala, o estudo Rafaela Hervada, dende a que retransmitimos isto. E nada, quedamos pois con estas palabras túas sobre esa tolemia, como saír de nos, parecenme moi lúcidas e moi interesantes. Moitas grazas, Iria. Moitas grazas.